Como seguramente saberedes, este ano celebramos o 25 aniversario da CIGA e facémolo como primeira central sindical en combatividade, en afiliación e agora tamén en representatividade. Algo que supón un logro histórico efectivamente, algo que supón un logro histórico no sindicalismo nacionalista galego. Precisamente porque esta posición de primeira forza foi acadada logo dunha historia de combatividade, de loita, de solidariedade e de entrega, quixemos contar hoxe aquí, simbólicamente, con persoas que formaron parte da primeira dirección da CIGA, que coa súa entrega militante, co seu esforzo, co seu traballo, puxeron as bases fortes para o que hoxe é a central sindical que mellor representa e que mellor defende a clase traballadora galega e a nosa nación. Acompáñanos hoxe aquí, facendo parte desta mesa presidencial, varios dos membros daquela primeira dirección para que vos pido un aplauso. Agustín Malvido, Alberto Fernández Campo, Alfredo Santomil, Antolín Alcántara, Anxo Louzao, Anxo Pérez Carballo, Bautista Vega Tato, Carlos Vázquez, Emilio Cajiao, Emilio Salorio Fraga, Fermín Paz, Enrique Pérez, Enrique Vieites, Lois Soto, Luciano Villar, Luis Burgos, Luis Humberto Busto Abella, Manola Arias, Manuel Mera, Moncho Boán, Paco Villanueva, Rafa Iglesias, Ramiro Ubiña, Salustiano Guerra, Suso Seixo, Xavier Aboy, Xosé Carlos Crespo, Xosé Fernández Piñeiro, Xosé Lois Romero Falqué, Moncho González Losada e Xosé Valcarce. Algúnas outras persoas que tamén foron membros desa primeira dirección non puderon asistir hoxe por diversos motivos, mas queremos lembrar con especial cariño as que non están aquí por teren falecido antes da celebración deste acto. Silo Castro, Elvira Patiño, Xosé Lois Paiosaco, Raúl Canosa e Etelvino Blanco. A CIGA, como estamos lembrando, fixo este ano 25 anos de vida. E durante eses 25 anos púxose de manifesto o valor do conflito e a mobilización como ferramentas fundamentais para o avance laboral e social. Durante este tempo, a CIGA foi crecendo até chegar ao que hoxe é, porque foron miles as traballadoras e traballadores que sentiron a identificación co proxecto de emancipación social e nacional que representa. Mas tamén, grazas ao compromiso militante e desinteresado de moitas persoas que nunca renunciaron á loita, que sempre se puxeron á disposición da clase obreira para acompañar o conflito e a mobilización de cara á conquista de mudanzas e melloras que levaran a unha vida máis digna e a unha sociedade máis xusta. Se hoxe a CIGA é o que é, débese a esa importante diferenza con outras centrais. A xente da CIGA non se vende, a xente da CIGA non fai renuncias, a xente da CIGA non se conforma. A xente da CIGA sabe que só a loita incansável ten froitos. Se isto non fora así, esta central non sería moi distinta a outras que coñecemos, que practican un sindicalismo pactista, entreguista e amarelo, que mesmo antepón os seus intereses aos das traballadoras e traballadores. Hoxe, na terrible situación política, económica e social que estamos a vivir, máis que nunca a CIGA ten que ser esa ferramenta necesaria que sen vacilacións nin renuncias defende os intereses da clase traballadora e a soberanía para a nosa nación. Ser primeira forza sindical en representatividade non pode facernos perder o horizonte nin pode acomodarnos. A loita, o conflito, a mobilización seguen a ser absolutamente imprescindíveis.
E só con delegados e delegadas coas ideas claras, cunha firme entrega, que ven o colectivo antes que o propio, só co voso compromiso militante, igual que no seu momento, co das compañeiras e compañeiros que nos precederon, a CIGA seguirá sendo a ferramenta útil e insustituíble que agora é.